Aquí sí que temos esta baixada que sí que está pues ben. Menos prometer e máis resolver. Por exemplo, sí que bloquean as sillas, porque ahora se quere subir tens que empuxar, o sea, unha persoa que veña sola non dá, porque xusto ao teu lado dereito tes unha alcantarilla. Non nos axuda absolutamente nada, porque aí sí que nos complica bastante a existencia, porque se enredan as rodas pequenas de diante, e outra porque te podes quedar aí bloqueado. Estas alcantarillas sempre pois evitalas. Temos que irnos ata a esquina da acera para poder cruzar, porque aquí non está o borde coincidindo que non haya ningún autobús, ou baixamos de espaldas, que se nos baixa alguén, ou se non teríamos que ir ata a esquina para poder cruzar. Agora xa entramos no mapa dos problemas, que é a zona histórica, onde encontramos pois todas as pedras pois levantadas, obstáculos donde a silla se atranca, se para, se bloquea, vai a frear a silla pois con todos os levantamentos e baixadas das pedras. Compostela, xa nos toca. Compostela, xa nos toca. Compostela.